Hoxe estou na Lagoa de Cospeito, un lugar perfecto na Terra Chá para a observación de aves e a fotografía de natureza. Este humidal permanente está alimentado polas augas do río Guisande, un afluente do Miño, e é o fogar dunha biodiversidade incrible. Como vedes, hai varios postos de observación, este sería o primeiro, ali está o segundo, logo por ali hai outro, e por aí temos máis. Aí o vedes, ali no fondo hai outro. A lagoa conta con 5 puntos de observación como este. Así que nada, vamos a ir subindo aquí primeiro, a ver o que nos atopamos. Vale, non quero facer ruido ningún, porque está isto cheo de ánades. Así que vamos a ver si damos feito alguna foto. Vale, todos os que se ven aquí son ánades azulón. Os que teñen así como unha cor máis distintiva son os machos, e as que teñen un color máis pardo ou grisáceo son as femias. E si vin que entre eles hai algún como de cor branca, e iso non é normal. Debe ser algún cruce que se deu dunha especie doméstica ou exótica cos ánades daqui da lagoa. Fixadevos que vos mostro na cámara. A Lagoa de Cospeito non é un refuxo para a fauna, tamén o é para quenes precisamos desconectar. Dando un paseo pola súa contorna, é fácil sentir esa conexión coa natureza que moitas veces botamos en falta. E ten unha preciosa ruta circular de uns 3 kilómetros que nos deixa estas paisaxes. Seguramente por este sendeiro poderemos ver algún paseriforme. Vou ir caladiño e atento e a ver o que nos podemos atopar. Bueno, e non o podo creer. Xusto, non sei se verá na cámara, pero ese bicho blanco que hai aí, eso é un cisne. E unha especie exótica que non debería estar aquí. Bueno, estou agora dentro dun dos postos de observación. Está isto plagado de zampullines. Así que nada, vamos a guardar silencio e a ver o que podemos sacar. O zampullín común é o máis pequeno dos zambullidores que hai. E non sei a vos, pero a mí o zampullín parece unha ave preciosa. Bueno, e acabo de ver no cantiño ese aí, xusto era un corzo. Non me deu tempo de gravalo, pero si de fotografiado, mirad. Vale, fixadevos que huellas hai aquí. Parece que a este posto de observación que ven seguido alguén a deixar aquí a súa marca. A lagoa sempre ten algo que ofrecer para os amantes da natureza. E nas miñas visitas anteriores, neste mesmo posto de observación, atopeime coa lontra xogando na auga. Agardo que disfrutárades deste pequeno paseo pola Lagoa de Cospeito, gozando dos ánades e os mergullós e a beleza deste lugar único. Oxalá que este vídeo vos inspira a descubrir este pequeno recuncho máxico da Terra Chá. Saúde
natureza e vida salvaxe para todos.